A pelexa polo título na Liga Galega de Traineiras continúa logo do enfrontamento esta fin de semana na bandeira de muros que se desenvolveu na Ría da Rousa polos problemas derivados da COVID-19. San Martolameu fixose coa victoria e na División B o Club Pobrense conseguiu o ascenso de categoría. Novo enfrontamento de San Martolameu e Tirán no campo de regatas da Pobra por unha bandeira de muros que se trasladou a augas da Ría da de Rousa debido aos problemas originados cos brotes da COVID-19 En Muros, a embarcación de Meira fixo co o primeiro posto con bastante facilidade, pois vou nesta prova e non tivo rival. As dúas embarcacións do Morrazo están pelexando dende o inicio da tempada de xeito conxunto para facerse co título. As distancias son mínimas e a semana pasada o liderado era Tirán. E esta vez xa martó la meu por tan só un punto. Os remeiros de Meira fixeron unha gran prova e dende o comezo puxeronse a fronte da quenda para entrar na niña de meta a uns 11 segundos dos seus perseguidores. No apartado B, Cesantes fixose co primeiro posto por diante da embarcación pobrense, que tivo un contratempo co palo de proa que lle impediu pelexar polo triunfo. Ainda así, os pobrenses conseguiron o ascenso de categoría e para ano competirán coa élite galega.